A Orquestra de Cámara Luguesa presentouse onte na súa cidade nas instalacións dos Códex Cinema de Lugo. E que mellor maneira que facelo cos sons propios da nosa terra. Con esta peza Rapsodia Galega de Xoán Montes, abriu o seu concerto de presentación esta nova orquestra de corda de música clásica co fin de divulgar a música dos distintos artistas lucenses. Ao repertorio sumáronse pezas como Divertimento en Re de Mozart, Suita la Antigua de Andrés Gaus ou Danzas Rumanas de Béla Bartók. Este novo grupo de profesionais tratará de achegarse a todos os rincóns da nosa provincia, un proxecto cun marcado carácter didáctico que abrirá as súas portas a todos aqueles, rapaces e rapazas, que están a desenvolver a súa formación musical na nosa cidade.